Que pasa? Que no caso de que un agricultor que cobra estas axudas non as respeta, parte das posibles sancións que podíamos ter todos polo órgano competente e bueno, que lle toca aplicalas, tamén tería unha reducción nas axudas que cobra. Unha reducción a través deste mecanismo que chamamos a condicionalidade, que neste caso pois se controla por varios organismos pagadores, por varios organismos especializados, entre os cales o FOGA controla unha parte deses requisitos. E despois, a maiores, a condicionalidade engloba outra serie de boas prácticas que serían as boas condicións ambientais, que esas sí que son prácticas que se consideran axeitadas e que non están obrigadas ou non son obrigatorias por ninguna normativa e que o perceptor destas axudas as ten que respetar, pero non as ten por respetar a alguén que non este cobrando estas axudas. Isto sería xa un primeiro requisito ambiental que teríamos, ou unha exigencia ambiental que teríamos os agricultores a cambio de recibir esas axudas. Pero a maiores, ahora nesta última reforma que estamos empezando a aplicar este ano 2015, e moi a colación con unha das referencias que facía Juan ao presentar ao profesor Pablo, o denominado pago verde, que unha parte das axudas que está condicionada ao cumprimento dunha serie de requisitos de boas prácticas ambientais, como pode ser a diversificación de cultivos, superficie ou ter superficies de interés ecolóxico, ou manter determinados pastos que se chaman pastos medioambientalmente sensibles, que no caso de, bueno, os que se establecen como obrigatorios son as zonas de pastos sensibles en zonas de rede natura, e que no caso de Galicia se delimitaron precisamente as zonas de turbeiras en rede natura, e que temos identificadas, están identificadas a nivel de recinto a través do SICPAC, que temos 20.000 hectáreas, máis ou menos, gran parte delas na zona a que te referías antes, no Sistral, e que nesas superficies de pastos o agricultor que ten deses pastos na explotación, pois ten que mantelos como pastos. Digamos que sería un segundo requisito, e que son estes requisitos que vos digo do pago verde, son novos desta última reforma. Despois, si falamos dentro das normas ou das axudas ou medidas do PDR, que era un pouco o que máis hoxe traía eu aquí, digamos que porque así o establecen os regulamentos, as axudas de desenvolvemento rural deben contribuir a unha serie, a 3 obxectivos, e eses 3 obxectivos ubicarse dentro de unhas prioridades que lle chaman, que son 6 prioridades de desenvolvemento rural da Unión Europea, son 6 e unha delas, que sería a 4, que denomínase restaurar, preservar e mellorar os ecosistemas relacionados coa agricultura e a silvicultura. E aí, dentro desa, hai un apartadiño que é precisamente para restaurar, preservar e mejorar a biodiversidade nos sistemas agrarios de alto valor natural, red de natura e zonas con limitacións naturais. Entón, eu, dai o que estuve tratando de ver que medidas das que están previstas para o PDR contribúen a esa prioridade, a esa área focal, lle chaman. Entón, eu sabía que aí estaban as 3 que nos xestionamos directamente no FOGA, e que son as axudas agroambientais, ou que son as axudas para a agricultura ecolóxica, e que son as axudas para as zonas desfavorecidas ou con limitacións naturais. Para mí parecen moi importantes, porque son para compensar aos agricultores por exercer a súa actividade agraria nesas zonas desfavorecidas, e que, bueno, como se apuntaba antes, un dos problemas que temos é o abandono da actividade agraria. Creo que estas axudas para as zonas desfavorecidas é moi importante que existan e que estén ben dotadas, porque boa parte da diversidade consérvase pola propia actividade dos agricultores, que, como xa vos dixen antes, está xa sometida a unha serie de requisitos ou de normativas agroambientais ou ambientais que ten que respetar. Entón, se sigue exercendo a súa actividade e, ademais, ten que seguir xa respetar toda esa normativa ambiental, eu creo que é o primeiro garante, o primeiro activo para a biodiversidade que siga existindo esa actividade agraria. Pero tamén hai outras medidas que, digamos, que non están como estas que vos dixen eu, e que vos podría contar algo máis, porque son as que máis conozco.
e que están dirixidas directamente ao agricultor e que teñen o formato de unha indemnización, unha compensación, ou, para entendernos, unha axuda directa. Existen outras que eu teño anotadas por aquí que estarían un pouco na dirección do que preguntaba Juan. Pois existe, por exemplo, que se chama medida 4, que é de inversións en activos físicos, e que no que se refire ao tema da biodiversidade, pois prevé, lego literalmente o que está escrito: desenvolvemento de proxectos para a mellora do paisaxe rural tradicional e mantemento das condicións ambientais necesarias, dirixidas á conservación ou recuperación de especies relacionadas co medio agrario e os seus hábitats en zona da rede natura e outras zonas de alto valor natural. Esta é unha das que identifiquei como que está dirixida a fomentar ou a promover ou a proteger a biodiversidade, e outra... Pero está dirixida a entidades ou a ganaderos? Non, esta son para proxectos, esta estará dirixida, non teño aquí anotado, pero seguro que son beneficiarios públicos e privados, pero para inversión. Claro, claro. E a outra sería a 7.6, que vai un pouco na dirección das que ti apuntabas antes, ¿no? Conservación e valorización del patrimonio natural. Esta está pensada para superficies ou terras forestais, a outra tierras agrícolas. Dicía, conservación del patrimonio natural e cultural de las zonas rurales, tanto en zonas de red natura como en las reservas da biosfera. Vale, entonces, eu creo que estas dúas medidas, que serían as que prevén unha actuación para zonas ás que nos estamos referindo hoxe aquí e que se escaparían un pouco dasas axudas directas aos agricultores, que, como vos decía antes, serían fundamentalmente esas tres, as axudas agroambientais, onde se prevé, pois, entre outras cousas, o fomento da emprego das razas autóctonas en peligro de extinción, unha axuda por UGM que se mantén na explotación, pois as axudas á agricultura ecolóxica e as axudas para as zonas desfavorecidas. Esas tres, digamos que son directas, axudas directas son indemnizatorias dirixidas estritamente a gandeiros, e estas outras medidas son as que identifiquei como que podrían estar ou ter entre os seus cometidos, ou que teñen entre os seus cometidos a protección da biodiversidade, e que se escaparían desas. Bueno, voy ahora para seguir. Me gustaría tamén desde o Distrito Forestal, vamos a ver, como tamén xente que aquí hai de unha comunidade de montes, si nos planes de ordenación, por exemplo, forestal, se podría contemplar esta zonificación, ¿no? Cando se fan os planos forestais, que están tamén recollidos no PDR, creo que tamén están subvencionados con fondos europeos a realización desos planes de ordenación forestal. Si, aparte de ser plan de ordenación forestal, supoño que se podrá incluir outro tipo de usos, como podemos decir, bueno, pode haber usos, como estamos aquí, de biodiversidade, interés natural, protección de espazos como turbeiras, etc., que pode haber nos montes, incluso tamén de patrimonio arqueolóxico, si se pode, de alguna forma. Eu creo que o gran hándicap que temos aquí neste país, se non correxídome, é que temos as cousas a veces un pouco desperdigadas, non? Que en vez de ter todo reflexado nun documento, pois hai que chamar para enterarse do que hai un sitio, pois a outro departamento, e iso non é operativo. Creo que si todos os organismos que teñen algo que ver na conservación do patrimonio, tanto natural como arqueolóxico, como etc., como o productivo, se debería reflexar eso e facer un inventario, se non existe, con fondos públicos, para poder levar a cabo unha mellor ordenación forestal. Non sei se eso está contemplado nos planes de ordenación forestal, o que nos podes decir. Bueno, pois eu, a verdad que descoñezco se iso está contemplado,
nos planos de ordenación forestal, pero eu creo que sí que eses proxectos sí que o deberían contemplar en todo caso. Non podemos ir, como ti dis, un pouco cada un por separado, é que a hora de digamos, de facer unha planificación, pois que se teñen que ter en conta pois os demais aspectos que interveñen pois nun territorio, nunha materia. É un pouco o que che podo dicir. Descoñezco dos planos de ordenacións forestais. O sea que non habría problema por exemplo, solicitar unha subvención desde unha comunidade de montes para facer un plan de ordenación forestal, si fai falta facer algún estudo, que sexa, por exemplo, un inventario de biodiversidade, porque se non sabes o que hai, pois podes chegar a destrozalo, non? Entonces, hai cousas que incluso están inventariadas, pero que non están reflexadas nos planes de ordenación forestal, e, bueno, hoxe en día, pois pode ser un risco para que se gasten fondos europeos, entendo eu, sin ese estudo previo e inventario para logo actuar da mellor forma posible, correctamente. O sea que se podría, ti crees que se podría no novo plan de ordenación forestal incluir aspectos que non solamente productivos, sino tamén neste sentido? Sí, na miña opinión, sí, eu creo que sí que se debería incluir. Es que en cualquier plan que fagas, ao inicio tens que poñer un análisis do territorio. Non se escoita. Ahora sí. En cualquier plan, o inicio do plan tens que contemplar a situación que hai nese territorio. Pois hai unha capela está considerada como un ben patrimonial, pois evidentemente non vas a roturar ahora eso e poñer de unha línea, ainda que sexa de carvalho.